As nenos o que queren, non queren saber de pop. A primeira hora a materia é MC. Colle un boli, escribe liñas pra no micro cuspir. Poder rapealo lento, poder rapealo rápido. Falar da tua tristeza, do teu estado de ánimo. Se podes sentir, tamén podes improvisar. Probar rimar, iso que pola testa te está a pasar. Na aula de scratching, entre mesas e pratos, facendo cortes limpos, trucos guapos. Isto a segunda hora, na terceira gimnasio. Na clase de breakdance, o mestre enche un armario. O estilo do Mario, as voltas que dá o Fermín. Tin por aí que son estrelas, xa saben no xabarín. Na cuarta toca graffiti, o Pepe quedanlle guai. Plasma bosquexo na parede coa súa arte en spray. Escola hip hop, hip hop. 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 Sei que todos os rapaces van facendo beatbox. Cada vez a peña vaya parrimando co son. Improvisación mentre salto corean. Wow, wow. Pois a querer o subir a nova xeración. Unha escola que te ensina o que noutras non. Cando cantes tipo arriba subiremos nós. Sen vergoña veña dalle vai saindo flow. Sai daqui sendo chumbo todo que aquí